Somos máis de 250.000 persoas habitando a cidade da Coruña, conectando o mundo desde o porto e a economía, a cultura e o coñecemento, o deporte ou a solidariedade internacional. Destas ideas, o talento e o traballo, a nosa conexión co planeta cimentase en séculos de historia, que hoxe vibran por medio de fíos visibles e invisibles que nos conectan aos 5 continentes. Destas institucións, as empresas, a universidade, os clubes deportivos, a xente. Non se entende a maneira en que Galicia participa na globalización se non se entende como participa a Coruña no mundo. Desde o Instituto Galego de Análisis e Documentación Internacional e o Concello da Coruña, damos vos a benvida á cuarta edición da Coruña Global, un proxecto que desde o ano 2018 busca proxectar a nosa cidade no mundo do século XXI. Con todas e con todos vos, Yolanda Castaño e Xosé Antonio Touriñán. Moi boas, Coruña, como estades? Un placer estar aquí. Moitas gracias, moi boas a todos. Gracias por vir, que non é fácil nunha tarde como a de hoxe. Os que vides máis obligados, pois gracias por vir tamén. E os que estades aquí para disfrutar, que aparte de aprender e de poñer en valor todo o que se está facendo, pois intentaremos tamén pasar un anaco un pouco divertido. Xa non digo, senón, para que me chamaron a mí, quero dicir, ti eres unha persoa seria, pero eu que pinto eu aquí. Temos días, pero sí, vamos a divertirnos un anaco, tamén a aprender e tamén a reflexionar un pouco sobre a cidade que temos e o seu papel pois neste mundo global, non? Porque temos unha cidade chea de conexións internacionais pola que pasan, conflúen moitísimos fluxos que nos levan moi lonxe polo mar, de logo unha cidade completamente rodeada, prácticamente rodeada polo mar, así que ese un dos conectores máis importantes. Bueno, pois fixemos as Américas, cruzámonos a través do mar cos celtas, navegamos o Atlántico e moito máis alá e hoxe en día a nosa cidade pois está conectada perfectamente con todo o planeta por terra, por mar, por aire e a golpe de 2025 pois evidentemente tamén grazas á revolución digital e á intelixencia artificial. Pois buscando un pouco a intelixencia natural, por eso estou aquí, e como tamén me costa bastante decir cousas tan bonitas e tan benditas como as túas, vou ler o que me escribiu o guionista para esta presentación, porque a verdade é que é moi bonito. O certo é que son xa séculos de talento que chega, que marcha, ideas que circulan, alianzas que nacen. Somos un laboratorio urbano que fala en clave atlántica, pero que pensa en global. Esta noite celebramos ese movimento, esa capacidade de abrir portas e de atravesar fronteiras sen perder identidade. Precioso. Maravilloso. Eu non son capaz de aprender isto, xa xo digo. Bueno, pero mira, para sintetizalo, trátase basicamente de descubrir eses fíos visibles e invisibles desa Coruña global do pasado, do presente e tamén do futuro. E eu, se che parece, comezamos xa, por non darlle moitas máis voltas a isto. Sí. Vouche comezar a presentar amigos, e encima vou presentarche de primeiro para un gran amigo, un que coñecín tamén na emigración, que está o pobre na emigración en Madrid, coñecímonos alá, como vos galegos, comendo e bebendo. Estou desexando coñecelo. Pois, se che parece, coñeces moita xente. Imos falar dela antes de que se achegue aquí. Presentoche a Arturo Lezcano, que é xornalista, guionista, produtor, levanos explorando as rutas que definiron a grande historia da emigración galega. O seu recente libro, País Invisible, a epopea atlántica da diáspora galega, explica como Galicia se proxectou no mundo. Bueno, ese libro teño na casa, el xa o sabe, e nesa historia, pois, o que fala é que a Coruña converteu o seu porto, tamén pois a súa prensa e o seu dinamismo urbano nun punto clave da diáspora atlántica. Con Arturo abriremos entón esta cartografía emocional, pois ademais económica e cultural, que une esta cidade con América e con Europa para comprender mellor quen fomos, quen somos e como seguimos conectados co mundo. Benvido, Arturo. Pois Arturo Lezcano, se parece. Voute saudar, vouche dar unha aperta, gracias por vir. Sentamos e facemos un par de preguntas, vale?
Porque... Ah, que sí, pois o normal é que me trabe, que me trabuque e todo eso. Lees moi ben, moi ben. Moitas Falas gracias, millor, tío. pero quixeches ler, pues, bueno. Sí, estou practicando co teu libro, a verdade. Estou ben. practicando, sí, sí. Non é un guión, pero podería No, ser. pero está moi ben porque son como contos. Está moi ben, son historias. Estaba dicíndolle, sí. Sí, que sí. A A verdade verdade é que... que podes ir choutando dun sitio a outro, xa aviso para quen teña a ousadía de telo, de tentalo ler, que non se asuste porque parece un ladrillo, pero non, porque son como contos, como di Touri. Pero hoxe estamos na Coruña, entón imos ir á Chicha, que nos desveles, sin facer ningún spoiler, cal é o papel da Coruña nesa historia da diáspora galega, non? Nesa construción do que ti chamas moi fermosamente, e se me permites, con moita poesía, ese país invisible, Arturo. Bueno, gracias. Dixéchelo ti, non? A Coruña... Bueno, tamén o dicía, estou pensando aquel sabio antropólogo, como se chamaba, Stefan Morling, que tamén o cito no libro, que fora a illa de Ons, e dixera, cando lle preguntaron por que viu aquí este fin do mundo a tentar entender como funciona etnográficamente Galicia, dixo, non, Galicia non é a fin do mundo, Galicia é o centro do mar. Pois iso que lle pasa un pouquiño a Coruña, non? A Coruña é fundamental nas vagas migratorias, que é o que trata o libro neste caso, pero, bueno, as coñecidas xa dende metade do século XIX ata 1960, 62, que acaban os últimos barcos antes de emprender esa outra diáspora para Europa, e son fundamentais, primeiro, dende o século XVIII xa, que lle deron os correos marítimos moi importantes, porque permitían comerciar dende aquí a lá, e sobre todo dende Cuba e as colonias de ultramar españolas cara a Coruña. Despois outras cidades tamén o tiveron, pero a Coruña tivo dende 1764. E iso xa foi un punto de partida moi importante para ese diálogo coas Américas. E despois, efectivamente, coas migracións. Mira, só un dato, se máis ou menos os expertos din que marcharon uns 2 millóns de persoas de Galicia neses 120 anos, máis ou menos, de migracións americanas, pensa que, quitando un pequeno momento en que emigraban tamén por Vila García, a maioría eran Coruña ou Vigo. É dicir, podemos dicir que dende a Coruña saiu 1 millón de persoas e todos polo mesmo sitio, que xa sabedes onde é, que é o Porto da Coruña. Así que é importantísima a Coruña, fundamental, diría eu. Bueno, isto ven nos bárbaro para esta gala de hoxe. Home, deberías facer, eu escoiteite falar desto xa, ainda que sea brevemente, esa, non sei se petición, ou casi consello, non? De gran xa sei por onde vas. Gran lugar. Aproveitando que hai xente do Concello aquí, non? Deberías. No, a ver, eu non é por meter o dedo, pero deberías. Que seguramente non teña que ser unha cousa só do Concello, estou seguro. Non, eu digo no libro que, despois de visitar, o libro versa sobre as migracións galegas en todos os países onde estuveron, que a maioría é a contorna atlántica de América. Pero neses países, tamén en Estados Unidos, houve outras diásporas moi importantes que todos coñecemos moi ben, non? Moi ben polas películas e polos libros, cousa que no noso caso non tanto, non? Que son os irlandeses, os italianos, os xudeus, que teñen Nova York, pois como, non? A terra, o que non sería para nós La Habana e Buenos Aires. Pero nos seus lugares de orixe, en este caso eu fíxome no de Dublín, eu fui a Dublín, e quen vai a Dublín, ven no porto de Dublín un museo que ademais chamanlle Epic. Imagínate aquí chamarlle épica a un museo de migración cando estivo invisibilizada tantos anos. E eu o que digo é que foi unha pena, igual que outras cousas urbanísticamente na nosa maravillosa cidade, que naquela estación marítima que nós, os adolescentes dos 90, vivimos indo aos concertos, ás exposicións que había na estación marítima, tal cual era a mesma que se vía nas fotos de Alberto Martí, Vila de Francos ou de Manuel Ferrol e tal, tiraron abaixo e construíron un palacio de congresos e un centro comercial que está moi ben, pero que se podería facer noutro sitio. Eu só digo que aí, sexa aí ou do lado, pero que, por favor, nese porto por onde saiu 1 millón de persoas, debería haber, se non un museo, eu digo un pouco con retranca, un centro, un espazo, pero un museo some un pouquiño, non, estando nun museo, pero some un pouquiño no tema da diáspora, un pouco menos vivo do que a mí me gustaría. Eu digo que sería un centro que se podería chamar o esquecemento, porque se pisamos o esquecemento todos os días, ao final vennos a memoria que foi o que faltou nestas décadas, e non son tantas, pero faltanos ese relato
que non versa só sobre os triunfadores que marcharon cunha man diante e outra detrás, senón todos eses anónimos que teñen nome e apelidos, pero que foron invisibilizados. Eu creo que esa homenaxe serviría para ter realmente o pulo que necesitamos para recordar o pasado e tamén para afrontar o futuro. Vale, pois un consello para aí xa non só para unha cidade, senón para un país, non? Eu creo que sí. E falabas agora de coruñeses, de coruñesas, contanos algunha das historias, algún protagonista desas historias dos teus libros que teña moito que ver ca Coruña. Coa Coruña cidade, como pasa coas outras cidades, pero no caso da Coruña, que era a cidade máis grande de Galicia, despois de Buenos Aires, claro, que tiña 3 veces máis poboación, alá polos anos 20 teña 150.000 nacidos en Galicia e a Coruña tiña 60.000, era a primeira cidade da Galicia territorial. Pasa que o fenómeno migratorio galego é nunha altísima porcentaxe vinda da Galicia rural. Como ben sabemos, igual que as migracións que despois houve nos anos 60 e 70, a xente que poboou o ensanche da Coruña, igual que outras cidades. Entón, hai moitas, sí, historias anónimas da Coruña, pero que ao final sempre acaban en algún aldea, ainda que sexa pertiño. Non? No caso da Coruña, eu iríame máis ao exilio. É verdad que o exilio ou os grandes nomes da cultura galega que tiveron relevancia na Coruña. Empezando por Curros Enríquez, por suposto, que xa sabemos todos que foi enterrado en San Amaro e o que o enterro de Curros Enríquez foi un acontecemento na Coruña nun tempo no que todo se cocía en Cuba e todo entre coruñeses, poderíamos dicir, non? Porque estaba Curros Enríquez alá, sin ser coruñés, xa sei, de Celanova, pero apadriñado na Coruña, e despois tiña correspondencia el, e despois o mestre Chané, o maior músico de Galicia, tamén en Cuba, o mestriño, e, por suposto, Fontenla Leal, que é un personaxe moi pouco coñecido, Ferrolán, pero que foi o difusor, un pouco o dinamizador do que despois sería a Academia Galega, e o himno de Galicia tamén, composto non, pero sí interpretado por primeira vez en La Habana, pero tiñan toda a correspondencia con Manuel Murguía aquí. Así que, digamos que todos os grandes símbolos da Galicia contemporánea foron feitos por xente relacionada coa Coruña ou coruñeses con ultramar. E a partir de aí hai figuras do exilio fundamentais. Claro, temos a Luis Seoane. Imaginade que Luis Seoane, o que vai ver e coñece ali Isaac Díaz Pardo, xa falo da Gran Coruña, pero, bueno, ainda que el naceu en Santiago, pero era e de espírito coruñés, ali se coñeceron e ali fundaron Magdalena, que foi a fábrica de artesanía que sin ela non podería ter habido laboratorio de formas, nin Sargadelos, apenas existía o Castro nun momento seminal. Emilio González López, gran intelectual en Nova York, fundamental tamén por todos os estudos galegos, un sinfín de nomes relacionados coa cultura, pero que tamén hai figuras, por exemplo, do deporte. Vou facer así un autobombo dun libro que non está xa catalogado hai moitos anos, así que pouco autobombo é, pero hai 20 anos publiquei un libro, despois de investigar a historia de Cheche Martín, que o Concello ben tributou o último ano con a exposición, que era un home coruñés, fillo secretario do Concello da Coruña en 1936, neto do médico Rodríguez, por certo, pola outra banda, e que con 12 anos fusilan o pai e o alcalde tamén, e o gobernador da Coruña, a súa muller, no campo da Rata, e el marcha coa familia a Buenos Aires e resulta que o rapaz sae futbolista. Entón, e ao mesmo tempo pinta moi ben. Entón é futbolista, pintor, coruñés, exiliado, etc. etc. A maxia da súa historia é que nos anos 50 el vai xogar a Francia e alguén, en realidad non alguén, Maratón, que era, José Luis Bugallal, un xornalista deportivo coruñés moi famoso, entérese que está en Francia e consigue que lle fagan unha proba no Deportivo. Non nos anos 50, sino no ano 49, que para os deportivistas sabemos que é un ano moi importante, porque é o ano no que o Deportivo, xa con el, é subcampeón de Liga. Como dicimos, foi campeón de Liga 30 minutos, ata que empatou o Atlético de Madrid no outro partido e fastidiounos. Este home, Cheche Martín, fixo algo impresionante, que foi facer unha proba co Deportivo, despois dese periplo, exiliado como rapaz, en Riazor, un día de semana, e a tribuna chea de xente nese partido de proba, e sempre se tomou como unha especie de manifestación tácita do antifranquismo coruñés.
ao final acabou quedando, foi subcampeón de Liga, fichou polo Barcelona, xogou no Barcelona, no Atlético de Madrid, no Valencia, volveu para México de entrenador, volveu de entrenador do Deportivo, foi o mentor de Arsenio Iglesias, bueno, unha vida de novela que tamén saiu, non dese Porto, porque saiu exiliado, foi por Lisboa, pero sí saiu da casa familiar, que era precisamente no Banco Pastor, aí nos pisos que había antes. E como él, pois hai outras historias moito máis anónimas, descoñecidas, que boto no libro, vou contar só unha, xa paro tamén futbolística, digo, nesta orde, que é moi curiosa, ten que ver co Teresa Herrera. O Teresa Herrera, o noso gran torneo, invitaba, bueno, é unha institución, eu que viví moitos anos en América Latina, unha auténtica copa, casi como a Champions. Gañei 3 Teresa Herrera, non sei que. Entón, claro, Uruguai, coa importancia que tivo sempre pros galegos, sempre foi convidado a Nacional ou Peñarol, nos anos 70 convidaron a Peñarol. E resulta que o presidente de Peñarol, que non era galego, pero estaba casado cunha galega, de Arteixo, de Lañas, parroquia de Lañas, bueno, pois xogou o Peñarol e enterouse que en Lañas, como había moita xente migrada en Uruguai, fixeran un equipo chamado Peñarol de Lañas para xogar a Liga, isto conta moi ben Xavier Maceiras na historia do fútbol de Arteixo e de Bergantiños tamén. Total, Peñarol gaña ese ano o Teresa Herrera e volve o ano seguinte. E entón fan unha cousa maravillosa, que é xogar un partido entre Peñarol e o Peñarol de Lañas no campo del Viña. Hai fotos, está deitado, o que pasa que non tivo moita repercusión, moita difusión. A min esas historias emocionanme, porque falamos de Curros Enríquez, falamos de tal, pero o que vale é realmente que ali galegos e uruguaios xuntáronse gracias á diáspora. Escoitaríamos destas historias toda a tarde, pero temos que ir rematando. Entón, xa como conclusión, Arturo, que papel poden xogar todas estas conexións no modelo de desenvolvemento desa Coruña e desa Galicia global do presente e do futuro, para o teu xuizo? Sí, pois eu creo que, bueno, cos números na man, sabendo que por fin o crecemento vegetativo de Galicia e da Coruña crece, por primeira vez en moitos anos, non decrecemos, e gracias ás novas diásporas que veñen aquí, moitas das cales, ou, bueno, está demostrado, e máis coa lei de netos que entra en vigor, polo menos a mitad son descendentes de galegos, no caso da Coruña e no caso de Galicia. Eu creo que está claro, non? Son unha forza laboral, unha forza intelectual e unha forza tamén emocional que lles virían tamén moi ben ese tributo no Porto para saber por que os seus avós ou bisavós marcharon para Venezuela ou para Cuba ou para o Brasil ou para Argentina. Así que creo que é unha ferramenta de futuro a todos os niveis e oxalá os saibamos ver. Pois moitas grazas por estar aquí. Queda esa petición no aire. Moitas grazas. Un aplauso para Arturo Lezcano. Tens que irte e deixarlle o sitio aos seguintes que veñan. Espera que me están chamando e non apaguei o teléfono. Non apagache o teléfono durante a gala. Está moi ben. O resto, por favor, se podedes ter os móviles en silencio. Perdón, que te chamo eu, que ahora collerme liado, vale? Sí. No, chámote. Espera, que te poño aquí na pantalla. Miguel Otero. Estás aí xa. Miguel Otero, benvido. Este é o momento teatral, Miguel. Tiñas que facer como que falabas comigo. Non sei se me ves ou non. Sí, bueno. Sabes, era un momento teatral. Creo que me chamaron a min para facer solo isto do teléfono, vale? Que tal estar, Miguel? Xa que estás, forma parte tamén da gala, non? Vou me poñer como de lado, vale? Porque é complicado falar para atrás. Miguel Otero. Contovos ou contoche un pouco que é Miguel Otero para os que non o coñezan, que seguramente todo o mundo o coñecerá. É investigador senior do Real Instituto en Economía e Política Internacional. O seu traballo analiza as grandes correntes que transforman os mercados globais, as relacións económicas entre rexións e o papel de Europa nos novos equilibrios mundiais. Así que imos falar un anaco con él. Claro que sí, Miguel. Además, ahora que estamos escoitando tanto isto de cidades globais, que si Coruña será ou non será unha cidade global, ilústranos un pouco. Que ven sendo iso de cidades globais? Bueno, a ver, eu creo que, boas noites a todos. Miguel, que non te escoitamos. A ver, que non te escoitamos. Espera, que non te escoitamos. Estábamos te escoitando, pero nada, enseguida te vamos a escoitar outra vez. A ver. Ahora sí? Ahora sí. Bueno, primeiramente, boas tardes, boas noites a todos.
gracias ao IGADE e ao Concello da Coruña, bueno, a iniciativa de A Coruña Global por invitarme. Bueno, eu creo que é un pouco como se dice, non? Que todas as cidades de alguma maneira poden ser globais, pero hai cidades que son máis globais que outras, non? Que fai unha cidade global? Pois eu creo que é, non, ese movimento, non, esa transmisión de ideas, de persoas, de mercancías, non, de servicios. Seguramente, pois, Coruña pois, é unha cidade global por a dimensión, non? O sea, mirando no global, pois teríamos que ver que Coruña, pois, en todas esas dimensións, podría considerarse unha das cidades máis globais de España e unha cidade global a nivel europeo, e para a súa dimensión, que é unha cidade de 300.000 habitantes, máis ou menos, non? Pois é seguramente unha cidade máis global do que se supoñería polo tamaño que ten. Eu vou preguntar, sin ter moita idea, que ten que ter de particular unha cidade para a día de hoxe, no 2025, bueno, xa se nos está acabando, no 26, por exemplo, que para ser considerada unha cidade global? Eu creo que eso, unha acumulación de xente, non? O sea, se un mira simplemente o mapa de cidade global, non? Que fixo IGADI, creo que aí está ben plasmado, non? Desde o comercio hasta, pois, todo o que é servicios, todo o que é tamén a xente, todo o que é, pois, a idea mesma, non? A xeografía tamén, porque a xeografía tamén, en moitos sentidos, conta e Coruña, pois, é unha cidade atlántica, pero tamén europea, pero tamén perto de, como se estaba dicindo, non? Do mundo latinoamericano, tamén perto por a lusofonía e todo eso a África lusófina, o sea que eu creo que ten aí moitas das dimensións por a historia que ten Coruña, etcétera, non? Pois por ser tamén non un sitio onde é Finisterre, non? Todo o que eso significa. Eu creo que, bueno, pois ademais de ter dúas marcas globais, bueno, tres seguramente, non? Se incluímos o deportivo, pero seguramente a nivel global, de decir marcas globais como Inditex e como Estrella Galicia, que se encontran en todos lados e que, polo tanto, fan de Galicia un sitio que moitísima xente pode localizar no mapa. Bueno, pois moitísimas grazas, porque a verdade é que estábamos como tendo a dúbida de si este logo, este título, si era ben acaído, non? Ou era máis unha aspiración, un desexo, pero non, vemos que é toda unha realidade. A Coruña global, a Coruña pódese considerar de lonxe unha cidade ben global. Estamos vendo nas mans de moitas dos nosos convidados ese mapa da Coruña Global o que facía referencia, que preparou o IGADI, así que, bueno, pois grazas por ratificar esta idea. Moitas grazas, damoslle un aplauso a Miguel. Miguel, ibas concluir, ibas dicir algo, perdón. Miguel. Sí, a ver, eu creo que o sea, a xente o que fai sempre unha cidade global, non? E cando un chega a Coruña, respira globalidade. Moitos coruñeses se claro non se dan conta deso, pero os que estamos fora sí que o percibimos. Claro que sí. Certo. Pois nada, xa te chamarei, vale, de verdade, para a próxima vez deixámoste que sigas vendo os dibuixos animados, vale? Moi ben, veña. Veña, Miguel, moitas gracias. Hasta logo. Hasta logo, a próxima, chao. Espera. Yolanda, non vais moi pa aí, ven, que vamos seguir mirando a pantalla, porque non o podemos ter aquí hoxe en directo, pero deixounos unha mensaxe un amigo que quero que vexas, e é o doutor Diego González Rivas,
que eu creo que case non necesita presentación. Bueno, Non. eu non sei se existe. É que sempre entra por No, vídeo, porque verdad? Pode ser IA, verdad? Digo, será IA, porque hoxe en día está moi logrado da IA, e eu realmente nunca o Bueno, eu acabei teño de que ver en decir que o persoa. coñecín. Ah, sí? Eu coñezo en persoa tamén un pouco como Arturo de comer e de beber. Sí, sí, de reunións típicas Eu tiño de... visto máis os seus pais, mira, no barrio no que viven os meus, e incluso nos deron así un premio a ambos e tal, e estaban os pais, pero el entrou tamén por pantalla, pero bueno, oye, unha persoa global, efectivamente. No, vémolo as sempre por aí en claro, todos os lugares, sempre con conexións de calquer parte do mundo, que a verdade, Totalmente. máis global, máis que o que se move esta persoa polo mundo adiante, creo que hai poucos. Creo que hai poucos. En calquera caso, bueno, aínda que xa sabedes de quen estamos a falar, pois Diego é un médico de recoñecidísimo prestixio internacional que dende a Coruña pois trazou unha traxectoria global que se distingue por esa excelencia profesional e tamén por un compromiso solidario moi profundo, non? Ao longo dos anos destacou non só por salvar vidas, senón por defender eses valores de humanidade e preguntámoslle pois sobre o papel que xoga a saúde en concreto, a súa área na construción dunha cidade global e imos ver que é o que nos contestou que deixou grabado un vídeo. Pois vémolo o vídeo. A ver. Hola amigos de la Gala Coruña Global, espero que estéis disfrutando de esa noche perfecta en esa gala tan bonita que se realiza en La Coruña. La verdad que siento mucho no poder estar ahí por un problema de última hora, ya que estoy en Kuwait. Esta semana he estado operando en Kuwait y justo mi vuelo pues ha cambiado a las 10:30 de la noche, con lo cual, 10:30 de la noche, hora de aquí, con lo cual justo cuando empieza la gala yo estaré volando, así que no podré pues conectarme en directo, que me hubiese encantado para poder saludaros y contaros un poquito mis vivencias en estos días. Simplemente, bueno, pues agradecer pues el haber pensado en mí para poder estar en esta gala. Como sabéis, bueno, pues llevo años viajando por el mundo, enseñando, difundiendo la técnica de la cirugía uniportal, la cirugía mínimamente invasiva, enseñando a muchos cirujanos y realizando muchas labores humanitarias. Ahora con la Fundación Diego González Rivas, que desde hace 2 años pues hace misiones en África, en Sudamérica y en otros países desfavorecidos. Creo que es muy importante que desde La Coruña haya gente que también haga este tipo de iniciativas, y creo que es importante que La Coruña esté conectada a nivel global, a nivel internacional, en proyectos tanto humanitarios como proyectos científicos para desarrollar nuevas técnicas, nuevos robots como el que estamos desarrollando ahora en Shanghái, pero bueno, al final es todo trabajo, dedicación, y pues me gustaría eso, motivar a la gente para que haga este tipo de tareas. En Coruña hay gente muy válida, en Galicia sobre todo hay gente muy válida que está haciendo cosas también increíbles por el mundo, y quiero poner de manifiesto y en valor este tipo de personas que creo que pues entre todos hacemos un mundo mejor. Así que nada, pues un abrazo a todos, felices fiestas. Esta noche vuelo a Coruña, estaré firmando libros mañana, viernes, y bueno, pues la semana que viene, el lunes, tenemos una gala con la Fundación en Vigo, que está lleno. Y bueno, pues muy contento de volver a Galicia, mi tierra, y pasadlo bien y felices fiestas. Moi ben. Moi ben, aí. Mira que non para. Está voando desde Non teño Kuwait. claro que non fora un croma, que xa está na Coruña, Eu xa, que parecía sei. má Coruña por atrás. Pero igual sí que estaba voando desde Kuwait. Que pena, porque co ben que me viña a min un médico hoxe, así con... Un médico para a tos esa Para a que tos tens. esta que teño, pero bueno, non podo ter a Diego. Estaba en calquera Kuwait, caso. xa ves. Sabes, estaba aí. Temos que avanzar. Sí. Falouse... Imos moi ben de tempo, porque tiñamos bueno. tanta xente que hai que falar, verdad? Pero imos ben. Xente dinámica, Sí, xente sí. dinámica e de mundo. Pois falouse de varias entidades, varios focos, con un papel fundamental nesa internalización, e eu creo que é obvio que o Concello da Coruña pois ten un papel decisivo, non, nesa internacionalización da nosa cidade como un motor de proxección fundamental, non, impulsando esa presencia exterior que cada vez é ademais máis estratégica. A cooperación con outras cidades e redes de cidades, a captación de eventos, a recepción de delegacións internacionais. O Concello promove pois a conexión entre economía, ciencia, cultura, universidade e deporte, imos tocar sempre un pouquiño de cada unha destas áreas, reforzando a imaxe dunha cidade aberta, innovadora e confiada no seu talento. A súa acción exterior é hoxe unha ferramenta esencial de presente e obviamente tamén de futuro.
Pois a presentación é magnífica, perfecta, creo que todos sabemos quen vai vivir a continuación. Ollo que veñen os políticos, estaba dicindo que íbamos moi ben de tempo, pero imos a ver como funcionan. Temos aquí tamén a dous amigos máis que son José Manuel Laje, concelleiro de Economía e Planificación Estratégica do Concello da Coruña, e Juan Ignacio Borrego, concelleiro de Educación, Formación e Innovación Tecnolóxica. Benvidos, achegadevos aquí con nós e imos falar da Coruña. Eu vou vos saudar outra vez. Benvidos, benvidos. Moi bons, que tal? Fantástica. Tomad asento. Pois sí, e imos comezar por Preguntas fáciles, por favor. preguntas indo a chicha, que é o que queremos, José Manuel Laje. A ver, cales son entón, como pode compartir con nós eses proxectos os máis importantes, non? Os principais proxectos estratéxicos que están agora en marcha que van significar seguramente un antes e un despois para a cidade e para a súa internacionalización. Bueno, boa noite. Escoita, teño que coller o micro, non? Se cadra era ben. Sí, millor, non? Sí. Sí, tamén para as pantallas, non? Vale. Claro, para os que nos Bueno. ven pola canle internacional desde... Moi ben. Boa noite a todos e a todas. En primeiro lugar, agradecerlle ao IGADI, a organización, o esforzo, a conceptualización que estemos nesta cuarta edición e, polo tanto, creo que dando tamén un salto, como decía Daniel, cando nos acercábamos aquí fai escasa media hora ou xa unha hora, non? Que xa levamos un tempo por aquí. Ben, para entrar xa en materia e non dar moitas voltas, creo que é relevante moitos dos ámbitos nos que traballo o Concello para a proxección exterior, pero pregúntase especificamente sobre aqueles proxectos que poden ter unha dimensión ou que poden ser estratégicos no presente e no futuro. Hoxe, o maior proxecto que ten o Concello, e non só o Concello, sino 6 administracións liderados pola nosa alcaldesa Inés Rei, é o proxecto Coruña Marítima. Coruña Marítima é o proxecto de transformación da fachada marítima, significa a integración de 1.100.000 metros cuadrados dos peiraos interiores na cidade, sin que eso supoña renunciar, senón complementar o que a actividade da economía pesqueira, a economía azul, e, polo tanto, combinar esa integración co mantemento da nosa singularidade e dese porto do que se falou aquí xa de forma abundante e que é decisivo a hora de falar da historia e do crecemento, desenvolvemento da propia cidade. Coruña Marítima seguramente supoña a maior transformación do século XXI para a cidade por moitos motivos, non? Pero fundamentalmente porque unha cidade que é a segunda capital de provincia con menos superficie de España, a primeira é Cádiz con 4 km cuadrados, a segunda é a Coruña con 37,8, pois a integración de 1 millón de metros cuadrados dunha cidade, facer cidade cunha ampliación de cidade, pois supón un cambio e unha revolución. Para qué? Non? Alguén se pode preguntar para qué, pero vamos un pouco a dar dúas pinceladas que me parecen importantes. Coruña Marítima é un proxecto de transformación da fachada marítima que significa algo que non se leva nada nestos tempos e que é moi aburrido porque non significa nin polarización, nin basura, nin lixo. Significa acordo entre administracións que están lideradas por persoas que pertencen a organizacións políticas diferentes e, polo tanto, darlle valor ao consenso e ao acordo, que hoxe é un elemento hasta extraño, o que debería, dende o meu punto de vista, de estar sendo algo a valorar. Durante 25 anos a cidade esperou precisamente ese acordo, non? Bueno, primeiro, decir que un acordo entre o Estado, o Goberno de España, Comunidade Autónoma, Xunta, Concello da Coruña, onde está Portos del Estado, ADIF, Autoridade Portuaria, significa poñer de acordo a moitas persoas nun fin. Creo que non está mal. Non é autocomplacencia, pero é algo que se levaba demandando durante moito tempo. Cando se demanda e se consigue, polo menos contalo. Xa non digo, non é un tema de medallas, é un tema de contalo. O segundo é que este proxecto ten un proceso
onde houbo participación cidadá, con casi 1000 aportacións de profesionais moi diferentes do ámbito da cidade, pensando no presente e no futuro. É dicir, é unha transformación que afecta a mobilidade da cidade, que afecta a proxección exterior, que afecta a economía, que afecta a sostenibilidade, en definitiva, que vai a cambiar a propia cidade. Onde a cambia? Nos fluxos interiores, en como nos movemos, en como nos desenvolvemos e no que temos que ofrecer ao mundo, porque aquí tamén estamos falando de como se proxecta a Coruña no mundo. Coruña Marítima desenvolverase en diferentes fases, non é a copia de nada, aínda que hai que aprender de todo o que se ve noutros ámbitos. Eu sempre poño o exemplo de Bilbao Ría 2000, é dicir, desa transformación da marcha esquerda de Bilbao, pero tamén fago un apunte, que Bilbao Ría 2000, que se constituou como sociedade mercantil, na que había as deputacións forais, o goberno de Bilbao, empresas privadas, constituouse en 1993 e aínda está rematando os seus traballos cando estamos en 2025, é dicir, leva 32 anos. Polo tanto, non con isto quero frustrar expectativas, quero decir que será algo que se teña que facer por fases. Creo que empezaremos por Batería e Calvo Sotelo. O primeiro flash, o primeiro decirlle á población é posible, se materializou nestes últimos anos. Eu tendes que entender que reivindique, lóxicamente, aquilo que facemos e a nosa alcaldesa, como non pode ser de outro xeito, porque hoxe os coruñeses e as coruñesas podemos xa pasar esa barreira que tiñamos e de vez en cando ata disfrutamos de algún evento neses espacios que estaban vedados e que son de todos e que deben de seguir sendo de todas e de todos, non? Pero tamén esa proxección exterior é a Fundación Marta Ortega, esa exposición que atrae talento e proxecta a cidade, que lle permite a moita xente vir porque ten un atractivo que recibimos, pero tamén amosamos. E tamén se produce nesos peiraos interiores. Se acaba de dar un salto importante co acordo para o traslado da terminal de Repsol, traslado ao porto exterior, e, polo tanto, non se pode decir que é só un proxecto de futuro, senón que xa se están dando pasos ano a ano para ilo materializando pouco a pouco. Bueno, Coruña Marítima é o principal proxecto que ten o goberno municipal, compartido con outras administracións, para o cambio da cidade. Pero, se falamos de proxección exterior, non quero esquecerme, porque antes eu comentei a Arturo, e está aquí, pois tamén, están varios concelleiros, pero a min non se trata de generosidade, sino se trata de xustiza en canto ás aportacións das persoas e ao valor. Refírome ao concelleiro do BNG, a David, que compartimos bastantes sesións de traballo, porque falouse da emigración. E estamos traballando para dar pasos para que no ano 26 se dé o primeiro pasiño, que é elaborar o proxecto, a redacción do proxecto para que na Coruña se albergue o Museo da Emigración de Galicia, co cal non é só que Arturo o propoña, sino que dounos pé a decir que algunha vez vamos ao mesmo tempo que as demandas. Eu creo que chegamos tarde, tamén por facer como sociedade, unha certa autocrítica. Creo que o valor da emigración, que é un valor global de impacto económico, ademais de emocional, que o ten, non se entende que non se teña feito antes esta aposta, este recoñecemento. Non só polo valor emocional, ahora que falamos dos retornados e do que están influindo, aquí acabase de dar un dato significativo. É a primeira vez en 25 anos que haxa estadísticas que a cidade supera os 250.000 habitantes. Non porque teñamos a necesidade nin o complexo con ninguén de ter un récord de nada, pero sí creo que é un síntoma, sin atribuirnos ningún mérito unilateral, de que a cidade está medrando, que é dinámica económicamente, que é receptora de persoas que veñen aquí buscando alternativas de vida e que as hai. E, polo tanto, a ese crecemento tamén temos que ser capaces de dar resposta. E remato, para non estenderme moito, aparte de destacar este proxecto, hai moitos, eu creo que estamos na transformación da cidade, desde unha estación intermodal a máis de 60.000 metros de humanizacións e de facer unha cidade moito máis amable
para todos e para todas, moitas máis zonas verdes e, desde logo, unha cidade camiñable e con mellor transporte, cunha aposta clara, como foi o sistema de bicis, Bici Coruña. O conto sempre, porque creo que é importante. Pouco menos que nos dixeron que estábamos un pouco así, en fin, fora de onda, vamos a utilizar jerga adecuada, e tiñemos como obxectivo en 2028 alcanzar os 10.000 usuarios. Estamos rematando 2025 e hoxe está consolidado na cidade un sistema complementario que non resolve todos os problemas, ni moito menos, pero un sistema do que sentirnos orgullosos. Eso que dicen que chove, algún día, hoxe, tiña que poñerse hoxe para chover. E temos 16.000 usuarios de Bici Coruña con 77 estacións. De aquí ao ano 30 teremos 100 estacións, creo que chegaremos aos 20.000 usuarios, consolidaremos un bo sistema de bicis e ese tamén será o complemento dese transporte necesario metropolitano, indudable. É dicir, a Coruña é unha rexión económica urbana de 450.000 habitantes. A Coruña non se entende xa dentro dos límites administrativos. Cando falamos da Coruña e veñen pois algúns arquitectos de Barcelona a presentarnos proxectos para a fachada marítima, nos dicen, temos sede na Coruña e a teñen en Arteixo. Fomos ao aeroporto da Coruña e foron a Albedro. Ou hai un proxecto de hidróxeno con Repsol e están falando do porto exterior de Punta Langosteira. A Coruña é un concepto global, amplio, metropolitano, que hai que entendelo así, sin cortedad de miras, pero eu creo que hai unha cuestión fundamental. A hora de proxectar a Coruña. A Coruña non é peloteo, a Coruña é Yolanda Castaño cando está en Madrid e conta a Coruña. Ela é Coruña cando vemos a Touriñán nunha serie de televisión, cando vemos a Diego González Rivas, cando vemos a Sofía Toro, cando vemos a Arturo, cando vemos a moitos de vos que proxectades a cidade. Non só é falar de Murguía ou do que está ben, da historia, ou da Real Academia Galega, da súa fundación en 1906, ou das Irmandades da Fala que nacen aquí, ou da conexión con América, que é moi importante. Hoxe a Coruña non é unha Coruña de choro, é unha Coruña orgullosa, donde eu digo e afirmo que estamos orgullosos de ter unha multinacional como Inditex, que xera valor creando outro tipo de empresas que teñen presente e futuro. Nós non temos unha economía de resistencia, como hai noutros sitios, que está ben. Nós temos unha economía que xera aposta de presente e de futuro, na intelixencia, nos servicios, no comercio internacional e, sobre todo, temos talento. E eu creo que hai que cambiar esa dinámica do choro, do laio, que está ben o plano emocional, polo orgullo. Decío antes de entrar, falando con unha persona que está aquí, que dende a humildade, pero con orgullo. É dicir, non hai que ser prepotentes, non hai que ser os máis de nada, pero sí hai que ser orgullosos do talento que temos, das persoas que temos. E eu creo que ese é a Coruña global, a Coruña que se sinta orgulloso das súas empresas, que se sinte orgulloso dos seus e das súas deportistas, da xente do ámbito da creatividade, da cultura, do audiovisual, da intelixencia artificial, da empresa e de todas as persoas que co seu grau de area construyen esa Coruña global. Aquí díxose, e quédome co que dixo Miguel, que cando chegas a Coruña percíbese esa Coruña global. Pois é esa Coruña global a que lle falta ao Museo de Emigración de Galicia, que eu espero que agora poñamos unha pedriña, e despois de que poñamos a pedriña, pois virán outros. Porque estas cousas non as fai un solo, fanse entre moitos. E eu creo que a Coruña é o Deportivo, que a Coruña é Inditex, que a Coruña é Hijos de Rivera, pero a Coruña tamén somos todas e sodes todos os que estades na proxección exterior. E aí é onde está o goberno municipal, en non ter unha posición sectaria, porque moitas veces eso ten sucedido, en ter unha visión aberta, máis alá do que pense cada quen, porque ao final a cidade é unha cidade que construímos entre todos e todas. E se a construímos entre todos e todas, independentemente de quen goberne, ímonos a sentir orgullosos como coruñeses e como coruñesas, pero de proxectar a Coruña no mundo. A Coruña é un motor económico, social e cultural de Galicia.
e non fai falta reivindicar máis capitalidade que ser ese faro que volve a ser a vanguardia e que volve pois, a vivirse cando todos os fins de semana hai veces que cando nos preguntan non somos nin capaces de decir todas as actividades que hai. Hai algún luns, algún venres, que hai 5 presentacións de libros e pasa, con perdón do que vou a decir, que non se debía decir, pero que é así, é que non hai concelleiros e concelleiras de abondo para atender a todas as presentacións que hai. E iso é bo ou é malo? Bueno, podría ser unha crítica de organización, pero cada creador elige o día que elige. Eso significa que estamos diante dunha cidade viva, dinámica e que, desde logo, creo que está nun bon momento. Si somos capaces de traballar ese campo tan fundamental da empatía e de querernos un pouco máis colectivamente, eu creo que esta cidade pois non só ten presente, sino que ten moito futuro e ten a mellor rede de museos científicos para unha cidade de menos de 1 millón de habitantes. Estamos nun desos museos científicos que eu creo que é un dos orgullos da cidade e vamos, Arturo, a traballar para que antes de que alcancemos a jubilación, a mí gustame ser prudente nos plazos. Hai xente que lle gusta anuncialos e ir detrás deles. Espero que antes da jubilación poidamos ver ese museo da emigración. Pero, en calquera caso, como David é máis novo que a min, seguro que lo ve antes de que el se xubile. E a min gustaríame que houbera pois, a posibilidade de que en Galicia, por unha vez, si temos a idea de facer aquí o Museo da Emigración, que non se poña todo o mundo a crear museos da emigración, porque xa como cando se creou o primeiro museo do mar, alá foron todos a crear museos do mar. En fin, bueno, un pouco por quitarlle, porque sempre me toca intervencións super serias e tal, en fin, de moitas gracias, e que sin autocomplacencia ninguna e con toda a autocrítica que sea necesaria, creo que o que fagamos e o facemos entre todos e todas, a Coruña global cada vez terá máis relevancia. Gracias, José Manuel. E, Juan Ignacio, eu vamos a falar dun proxecto máis concreto, non? Desas bolsas Norteamérica, e eu pregúntoche, que supuxeron para a comunidade educativa da cidade e como influen esas bolsas no posicionamento da mesma, vai? Bueno, boas tardes. Hola, sí. Boas tardes, moitas grazas. Apoio todas as palabras de agradecemento e parabenización do meu compañeiro. Vamos a ver, no ano 2004, esta cidade viña tamén dun pulo, precisamente falaba José Manuel agora, da rede de museos científicos, dun pulo de intención de facer unha cidade xa non global, sino globalmente culta e atractiva. E aí naceu, en 2004, o que son as bolsas que coñecemos hoxe como bolsas Norteamérica, as becas, as famosas becas USA, das que despois beberon tamén outras entidades grandísimas, recollendo este modelo e favorecendo todavía con moitísima máis potencia o seu desenvolvemento. Que son as bolsas? As bolsas nacen precisamente nun aspecto tamén socialmente moi importante no ADN da nosa cidade, non? É igualdade de oportunidades. É favorecer nun momento dado, naquel 2004, a posibilidade de que quen non tiña posibilidades de facelo puidese conquerir unha axuda para poder estudiar un ano, o primeiro de bacharelato, naquel momento en Estados Unidos, non só para facer unha inversión lingüística, senón para coñecer outro tipo de sociedade e prepararse tamén nun futuro aproveitando tamén a explotación desa excelencia de talento da que falaba José Manuel e que temos permanentemente nos escolares e nos estudiantes da cidade. Aquel programa foi medrando, foi cambiando, foi modulando, pero nunca perdeu a esencia de ser unha ferramenta de igualdade, de chegar incluso ás capas máis desfavorecidas da sociedade para axudalas a permitir poder ter un fillo ou unha filla estudiando un ano nunha cultura diferente, nun entorno distinto. Claro, eso ten unha ida e unha volta, un retorno enorme, e tamén unha vocación de que se vai sementando, neste caso eran Estados Unidos,
o concepto Coruña tamén, dentro de moitos outros países que van mandando xente ali. Foi medrando e foise tamén ampliando con outro tipo de programas, porque igual non podíamos enviar a todo o mundo un ano a Estados Unidos, pero si podemos enviar, ou podíamos enviar, antes da modificación da FP, a estudiantes a facer prácticas laborais en empresas en países europeos diferentes para precisamente darlles tamén esa oportunidade de formación e de colaboración internacional europea a xente que non estudiaba bacharelato, senón que estudiaba unha formación profesional. Ou ampliouse de novo despois co outro programa que se chama Idiomas do Mundo, no que tamén a efectos de inmersión lingüística máis concreta, un mes no verán, rapaces de primeiro de bacharelato que non plantexan estudiar un ano fora, pero sí queren traballar moito no perfeccionamento do seu inglés, pois van neste caso a Irlanda a traballar ese ano completamente en inglés. Neste momento estaban indo a unha cidade que se chama Kilkenny. Isto que conleva? Isto conleva que despois esta semente que faz fora teña repercusión en xente que quere vir a Coruña. É impresionante como pasan os anos e notamos que cantidade de colexios e institutos de Coruña plantexan intercambios entre outros colexios e institutos de moitas partes de Europa e recibimos continuamente estudiantes italianos, alemanes, franceses e incluso algún de máis lonxe, non? A nivel hispanoamericano con outro tipo de programas. Ou que este tipo de políticas sociais educativas desde un goberno que non ten competencias a nivel curricular educativo, pero, bueno, apoiamos outro tipo de competencias precisamente para a formación do individuo que conquiran ser un elemento dunha sociedade mellor. Isto supón, pois eso, que incluso equipos docentes, que isto é importantísimo, a través de, neste caso, programas europeos, Erasmus, cheguen a Coruña para ver como funcionan precisamente estes programas ou a rede de escolas infantís municipais, que é outro exemplo tamén das políticas sociais educativas que se fan directamente tamén, eu teño que dicilo porque é así, por indicación clara de mantemento dese concepto social da educación que ten a nosa alcaldesa. Entón, é unha semente, é unha oportunidade, é un acto de igualdade de oportunidades, ten moitos anécdotas que podería contar de moitos casos de éxito. O ano pasado unha persoa que foi unha rapaza que foi estudiar ali, bueno, nun dos grupos, digamos, que seguramente non pensaría anos atrás que podría facelo, por esas razóns que temos tamén na Coruña de bonificar a inclusión e a integración, bueno, pues esa persoa pedíronlle a familia que por favor tramitase desde Estados Unidos unha ampliación de visado porque había unha universidade que quería entrevistar esta rapaza precisamente pola súa talento demostrado precisamente nese ano en ámbitos de investigación científica a nivel espacial. Non sei se a rapaza acabou en Harvard, pero vamos, que che pidan isto sabendo que tes unha muller becada ali que aproveitou esta oportunidade e pode disparar tamén o nome de Coruña adiante precisamente por aproveitar unha beca deste tipo, pois con iso só xa nos quedamos, non? Con que poñemos tamén esa globalización no concepto social educativo que desde o goberno municipal intentamos facer cos medios que temos. José Manuel Aje, é un gusto tervos aquí, moitísimas grazas, dámosles un aplauso. Moitas grazas. Vamos a ver se todo isto que nos contaba Juan Ignacio é certo. Seguimos con tema e con convidados que teñen relación con isto que acabamos de falar, non? Pois sí, porque eu creo que estaría ben para complementar isto que nos acaban de contar, en concreto que nos falou Juan Ignacio Borrego das bolsas Norteamérica. Eu creo que agora teríamos que escoitar a outra parte, porque el falou dende aquí, non? O que nos tería que contar alguén é pois cal foi a súa experiencia. E temos aquí unha das participantes nas bolsas Norteamérica, en concreto no ano 2024. Renata Pía, damosche a benvida, por favor, achégate aquí. Bueno, eu vou te saudar. Temos que escoitar tamén a túa versión, Renata, porque queremos saber por parte de algunha das participantes como ti fuches como foi esa experiencia en Norteamérica, Renata, e que aprendiches, máis alá de, evidentemente, o inglés, non? Había dous. Proba co outro micrófono. Hola. Moito mellor. Hola. Primeiro de todo, quero dicir que é toda unha honra para mí que me chamedes para este tipo de actos porque estou rodeada de persoas increíbles que teñen historias
moi divertidas que contar que eu pois non sei se a miña vai ser tan interesante, pero bueno. E tamén quero dar grazas ao Concello porque se non fose por estas bolsas de axuda, dudo moito que puidera cumprir o meu sono, porque foi o meu sono dende que entrei no instituto. Entón, pois, moitas grazas. Pois, conta a miña experiencia, non? Eu fun ano pasado, sí que é certo que ao principio non foi un camiño de rosas, porque claro, non entendía moi ben o que me querían dicir, pero bueno, eu intentaba. Xa co paso do tempo é como que comecei a ver a luz, xa ríanse moito máis comigo e non tanto de min, porque sí que ao principio pois eu ríame de bromas que non eran bromas e cosas así, pero nada, logo xa puiden ser eu misma. Esa casa que para min nun principio non era máis que unha casa rodeada de estranos, porque é así, porque ti chegas a un sitio e non coñeces a ninguén, non sabes falar o idioma, ao final é complicado. Se non fose pola miña familia da acosida, que foi para min o maior apoio que eu pude ter durante esta experiencia, non creo que houvese sido o que foi. Pois que non sei. Xa, melloraron as cousas. En onde estabas? En que Eu lugar? estaba... En que estabas estudando? En que lugar che tocou estar? Ya, polo principio, non? Eu fun a Virginia, que está no oeste, na costa este de Estados Unidos, e pois xa está, estiven ali un ano enteiro, non enteiro, 9 meses, 10 meses, pero un curso escolar, cursei primeiro de bacharelato. Foi unha experiencia inolvidable, vou estar sempre super agradecida das compañías que tiven, porque tanto amizades como familia, como profesores, pois todos axudaronme en todo o que podían. A Coruña eu sinto que foi parte da miña personalidade, porque é verdade, eu cada vez que ia a un sitio, primeiro tiña que explicar onde estaba España, porque xa sabedes que os americanos non se está moi ben a xeografía en xeral. Tiven que explicar que está en Europa, logo pois xa puxen un montón de fotos e a Coruña triunfou. Eu falei de Coruña todo o que puiden, fixen charlas, levaba tortilla de patatas aos torneos e de todo. E genial. Entonces, pois, eso, non sei, que para mí Coruña non la valoraba tanto hasta que me fui, que eso pasa muchas veces, que tú hasta que no pierdes, o no pierdes, vale, no lo perdí, pero no te das cuenta de lo que tienes. Y es una experiencia que te ayuda a valorar pues la suerte que tengo de poder vivir aquí. Y pues non sei que máis. Fadeste unha pregunta que a mellor non é moi sinxela, non? Esta experiencia que ti tuveche para a Coruña, como pode repercutir positivamente tamén na cidade para os coruñeses, as coruñesas, quen vai os rapaces da tua idade ou máis novos que estean decididos a ir e que poidan facer e ter esta experiencia? Digamos, que gaña Coruña con isto que fixo contigo? Principalmente los jóvenes de Coruña pueden pues viajar, conocer mundo. Además que esta experiencia te aporta muchísimas cosas, no solo a nivel académico, que eso está claro, pero sino también a nivel personal. Tú adquieres unas cualidades que si no es porque te vas fuera, no las puedes adquirir, ¿sabes? Al fin y al cabo, esa cualidad de adaptación o de integración es muy difícil si tú no te vas a ningún sitio. Si te quedas aquí, pues es más ¿vale? Y luego, a nivel académico, sí que es cierto que el instituto americano no te aporta lo que tú crees que te debe aportar un instituto de aquí, ¿sabes? Pero sí que es cierto que yo
aprendí muchísimas cosas, o sea, más a nivel diario, aprendí a hacer tartas, a plantar guisantes. O da tortilla xa o levabas, pero agora incorporache a tarta, Sí. está moi ben. Home, pero Tartas. en inglés, supoño. Ademais. Claro, en inglés. Claro, home. Aprendí a hacer tartas, plantar guisantes. No, pero sí que también aprendíamos, que yo creo que esto sí que aquí no se hace tanto, y aprendíamos muchas cosas de la actualidad. Leí muchos libros más de, pues por ejemplo, de las guerras de Israel y Palestina y tal. Aprendimos mucho sobre eso. Entonces al final sí que me aportó más cosas de las que pensaba. Y pues a Coruña, pues lo que le aporta es mucha buena fama, porque no solo hablo por mí, muchos amigos míos también y compañeros de bolsas hablaron de Coruña a lo largo de su estancia allí, y yo conozco a 4 personas de mi instituto que viajaron este año, no a Coruña 2, pero otras 2 a España, y yo creo que más que nada porque se informó, ¿no? Porque si no se iba a informar, pues no van a aprender ellos, la verdad, pero... Claro. Y es eso. Bueno, un testemunho maravilloso. Só por preguntarle Sí. unha cousa, botache un ano fora de Coruña, cando volves, vese Coruña distinta? Valoras Coruña de outra maneira? Claro, la veo muchísimo más bonita que antes. Máis bonita que Virginia, Claro. ao mellor. Okay. Bueno, no comparemos, Hombre, no tiene nada que ver, Mucho mejor. Yo, como aquí no se vive en ningún lado. Ole, Y es verdad. Pois creo que é unha conclusión maravillosa. Moitísimas grazas. A vosotros. Gracias, Renata. Moitas grazas, moitas grazas. Gracias. Nada, imos chamar a outros convidados. Claro que sí. Pero o teu testemunho estupendo. Home, é moi bonito ir polo mundo, pero para Claro. saber que vives nun lugar maravilloso, Exactamente, sabes? e que a tortilla abre portas en todos os lados. poder comparar, claro que sí. logo. Falando de concellos, non sei se podemos facer esta conexión, alguén me pode confirmar, sí? Ok, falando de concellos, a mellor estaba ben coñecer algunha outra perspectiva desde outros lugares do mundo. Mira, unha cousa, ti sabes, falando de globalidade e internacionalidade, ti sabes que houve un momento histórico no que houve 2 ministros de cultura galegos no mundo, Ao mesmo tempo. ao mesmo tempo. Non é un dato que descoñezo completamente, non sabía. Pois sí, en España e en Venezuela ao mesmo tempo, pois César Antonio Molina en España e Farruco VI en Venezuela. Farruco cousas? VI. Farruco Perdón, me fai VI. un pouco de gracia porque podía ser ministro ou rei tamén. Ten nome tamén de que podría ser rei. Sona un pouco así. Pero bueno, esa era unha das anécdotas, pero hai máis, porque falando de galegos repartidos así por todo o mundo e tomando cargos importantes, hai unha cousa moi curiosa, que nunha cidade como Xenebra, en Suiza, pois unha cidade tan relevante no ámbito internacional, resulta que o alcalde é galego. Sí, de Corme. Que che parece? Sí, de Ponteceso, verdad? Bueno, moita relación ca Coruña. De Corme, non? Bueno, a ver, esa Coruña metropolitana que falaba Laje chega hasta Corme mínimo. Home, parte de Monte Alto é de Corme, non? Así que... e creo que temos por aí Alfonso Gómez Cruz, alcalde. Alcalde de Xenebra. Alcalde, como estás? Moitas gracias por atendernos. A ver si que logramos escoitalo, alcalde. A ver se escoitamos. Que estamos aquí na Domus da Coruña con un público que lle gustaría escoitar tamén as súas palabras, a ver se recuperamos esa conexión. Ti hoes nos ven, non? Pois nos a ti non te oímos nada. Non te oímos nada. Ese é un problema noso de aí. Vémoste en Xenebra, pero... Damoslle un momento a ver por que pode ser. Claro. Fálenos, alcalde, fálenos. Agora quedou conxelado. Fai moito frío en Xenebra, Fai moito frío en Xenebra e ao final tamén Suiza tampouco está preparada como a nós, non? Nada. Para nada. Quer dicir, están nun proceso de mellorar en xeral, así todo, o tema das telecomunicacións e todo isto. Hai moita miseria ali. Tamén hai que, vamos a intentar volver conectar ou non temos conexión con Xenebra?
vemos a ver se podemos lograr... Ainda encima que molestamos o alcalde a estas horas, porque os suizos desta hora están no segundo sono xa. Mínimo. Xa están dormindo, sí. Por suposto. Onde vai que Vámonos a cearon intentar. e tal. Decidirnos se seguimos intentando. Tiramos e despois se podemos saudalo, avisados, non sei. Pois veña, Bueno. vamos cos seguintes convidados. Pois sí. De todos xeitos, ti coñeces moita xente, xa me quedou claro, porque me estiveches presentando un cento de persoas, pero bueno, eu tamén, aquí modestamente, tamén ando algo polo mundo. Home, Tamén traio a Coruña cada mes poetas de todo o mundo de 4 continentes, como sabes, que temos o único ciclo internacional de poesía que hai en España, así de maneira regular. Bueno, tamén podo ter xente a que presentarche. Non só poetas, ademais, non só poetas. Claro. Eu teños de comidas e de isto que te decía, de encontros gastronómicos e ti de algo máis cultural. Fantástico. Bueno, neste caso vouche presentar a todo un referente do deporte galego e español. Regatista formada nas augas daqui, da Coruña, alcanzou a gloria olímpica nos Xogos de Londres de 2012, onde conquistou nin máis nin menos que o ouro olímpico. Hoxe é a directora do Clúster Galego do Deporte e de Industria, porque o deporte sabemos que tamén fai cidade. Con todas e todos vos, Sofía Toro. Imos... Que tal, Sofía, como estás? Se vos parece, imos unir ou sumar a conversa con Sofía a Moisés Canle, que é vicerreitor de Titulacións e Internalización da Universidade da Coruña. Por favor, Moisés, acompáñanos. Grazas por estar. Grazas por estar aquí, Moisés. Grazas a vos. Universidade e deporte, case nada. Son cousas que van bastante unidas. Claro, bueno, e ademais dous ámbitos estratégicos tamén, pero comezando por Sofía, pois claro que nos gustaría saber como foi iso de levar a Coruña ao máis alto nivel do deporte internacional. Pues bueno, buenas noches a todos y a todas. Muchas gracias por invitarme a estar aquí. Y bueno, la verdad es que para mí fue un sueño participar en los Juegos Olímpicos. Yo pues empecé a hacer vela aquí en Coruña cuando era muy pequeña, como otros deportes que también practicaba. Y bueno, pues poco a poco pues se me fue dando bien y me gustaba competir y fui pasando por las diferentes categorías. Y tuve la oportunidad de formar parte de un equipo que intentaba clasificarse para formar parte del equipo olímpico español y en poquito tiempo, pues la verdad que fuimos mejorando mucho los resultados y conseguimos pues, ser las mejores de España y la verdad que en muy poco tiempo pues ya eran los Juegos, porque la verdad es que el tiempo pasaba muy rápido. Yo entré en el equipo en 2010 y los Juegos eran en 2012 y además era muy jovencita porque en los Juegos tenía 21 años. Y nada, la verdad es que, bueno, pues a lo largo de la temporada pues fuimos mejorando, no éramos para nada las favoritas, pero bueno, pues la competición de los Juegos de Londres pues nos salió muy bien, habíamos mejorado mucho, llegamos a nuestra mejor forma y la competición pues fue un espectáculo. La verdad es que hubo mucho viento, se hicieron todas las regatas, el programa estuvo muy bien, pues era verano inglés, así que era parecido al invierno de aquí. Y nada, y bueno, pues conseguimos la medalla de oro, que para mí pues, y para mis compañeras y para todo el equipo pues fue pues, cumplir un sueño, claro. Era algo que parecía inalcanzable, pero que bueno, que después de mucho trabajo y mucho esfuerzo, pues que conseguimos lograr y que cambió nuestra vida deportiva para siempre, desde luego. Vamos a ir intercalando, se te parece, Sofía, despois volvemos contigo co deporte. Moisés, unha pregunta así para que ti me contes. Que achega a universidade para a cidade ou canto é de importante a universidade para a cidade e para a súa internalización, que é do que estamos a falar, non? É así global para que ti nos leves a por onde. Vale, grazas. Creo que non está isto. Había un que era mellor que outro, Non o sei, bueno, é igual, falo así, non sei. Proba o outro. Ahora está. Pois nada, o primeiro de todo, grazas pola pregunta, grazas tamén ao IGADI e a organización polo convite á universidade a estar aquí presente. E, bueno, tentando de responder, non? A propia palabra, non, de universidade ven deste concepto de globalidade e colectividade, non? E
E entonces, bueno, eu creo que xa podería rematar aquí, pero como non é o que queredes, que remate aquí e non diga nada máis. Contanos algo. A ver, sí, vos vou contar algo. Nós, como Universidade da Coruña, somos unha institución relativamente xoven, antes se falaba das idades das cousas, e o concelleiro falaba deste proxecto de Coruña Marítima e citaba 32 anos vista, cousas polo estilo, non? E, bueno, nós estamos cumplindo agora 36 anos, non? E nestes 36 anos, a verdade é que os que chegamos naquel momento, cando botou a andar esta universidade, pois casi todos estábamos fora de España, non? Entonces, casi todos voltamos. Unha inmensa maioría dos que agora estamos como profes na universidade, viñemos de fora de España, non? Voltamos da diáspora, como dixo antes Arturo, non? E, bueno, entón, pois hai toda unha diáspora de xente que ven do ámbito académico, non? Tanto profesorado, como investigadores, como estudantes, non? A estas alturas, eu estimo que debemos ter uns perto de 3/4 de millón de antigos alumnos, que non son poucos, uns 750.000 antigos alumnos, entre eles Sofía, titulada da universidade tamén, non? Entonces, bueno, en que contribúe isto? Pois imagínate, todos estos 750.000 antigos alumnos viaxan polo mundo, non? E falan de ali donde vivían, donde estudaban, tal, non? Todos os anos recibimos moitísimos alumnos de fora de España. Este ano acabamos de facer a primeira convocatoria de xente que entra e este ano, nesta primeira convocatoria, falta outra, hai 2 cada ano, nos solicitaron entrar 700 persoas. Esos son 700 persoas que veñen aquí a botar un curso, non? E que despois, cando marchan, pois levan o noso nome por aí adiante, non? Eu tuve a fortuna de ser unha das persoas que tiveron, creo que o primeiro ou segundo estudante entrante que veu baixo o famoso programa Erasmus, non? Este estudante, que era un austríaco de Innsbruck, que se chama Armin Gamper, hoxe en día é un catedrático na Universidade de Vancouver e é un dos maiores especialistas en cancro do mundo, e cando ti entras na súa páxina web, a segunda cousa que ves, a primeira que ves é onde traballa, a Universidade de Vancouver, e a segunda que ves é egresado da Universidade da Coruña. Que non é así, non é certo, non? Porque ele é egresado de Innsbruck, pero el pon ali que estuvo aquí un ano, non? Porque o seu primeiro traballo de investigación o publicou aquí, o fixo aquí e o publicou conmigo aquí, non? Entón, bueno, cando ves esas cousas, pois eso te dá unha idea de canto mola isto, non? De canto mola que este entrando e saindo xente todo o tempo, non? E despois está o establecemento de redes globais, non? De redes de coñecemento. Bueno, nós non somos moi stars, non? Pero sí que nos movemos todo o tempo polo mundo, ven xente, vai xente. Onte, por exemplo, estaba Ignacio Cirac aquí. Ignacio Cirac é un físico que moita xente aquí conocerá, outros non, pero é un físico que o único premio que lle falta por ter é o Nobel de Física, e pronto terá seguramente, non? Todos os demais que existen no ámbito da física os ten. Bueno, Ignacio Cirac é un doutor honoris causa noso, eu fui un padriño del, tiven esa honra na súa ceremonia de doutor honoris causa, e que unha personaxe desta potencia académica, non, poida vir aquí, ou ter antigos egresados, que de INEF temos moitos, de Ciencias do Deporte e Educación Física, como Sofía, moitos que foron medallistas olímpicos, non? Ti, cando estás vendo as Olimpiadas por televisión no verán e ves que ali hai un que titulado da túa universidade, dis, mira, este é un antigo alumno, non? E entón eso mola moitísimo. Así que, bueno, despois está o tema de proxectos de investigación, por exemplo. Eu teño feito unha estimación, non vimos aquí a falar de economía, pero teño feito unha estimación como responsable do tema na universidade do retorno que lle produce a universidade solo en termos directos. Non falo de intangibles, de prestixio, de coñecemento, solo en termos directos é un retorno económico importantísimo, que eu diría que en ningún caso baixa do entorno dos 20 millóns de euros por ano, en ningún caso. E, bueno, son 36 anos xa. Entonces, bueno, non vamos aquí a facer contas, non vimos a facer aritmética,
pero Eu, sendo bueno. de letras, creo que son capaz de facer a conta, Sí. a verdade que está moi ben. Así que, bueno, non sei se esta era un pouco o que esperabades que vos A verdad contase, que pero... tanto ao meu compañeiro Xosé Antonio Touriñán como a min, como antigos alumnos da Universidade da Coruña, pareceunos unha resposta moi elocuente, Moisés. Moitísimas grazas. Gracias a vos. E volvendo a Sofía, Sofía, para ti, que papel ten entón o deporte para a cidade, ou seja, que achega o deporte á cidade e a súa internacionalización? Pues mira, voy a empezar retomando las palabras aquí de mi compañero. Yo, desde luego, de mi facultad hablo a todo el mundo porque está en la mejor localización, que es en la Sí, playa Bastiagueiro. É verdade. Y estamos todos encantados con el campus que verdad. tenemos allí. Además, ahora con el estadio, que cuando yo estudié estaban obras, pero ahora ya lo pueden usar todos. Y bueno, tenemos unas instalaciones un poco antiguas que tienen que ir mejorando poco a poco, pero muy buenas. Aparte, el INEF de Coruña, pues ahora hay muchos INEF por toda España, pero cuando se abrió el de Coruña creo que era el 7º, una cosa así, entonces sí que, bueno, pues la mayoría de los profesionales, de los grandes profesionales, muchos se formaron aquí, porque no había tantos INEFs en España. Después de Madrid y Barcelona, eso, creo que el 7º fue Coruña. Y bueno, desde luego que lo que aporta el deporte a la internalización de Coruña, yo creo que a lo largo de esta charla que hemos tenido hemos hablado, ha salido el tema del deport, ¿no? Desde luego que la marca Coruña pues es una marca que se relaciona mucho con el deporte, ¿no? Yo he estado en conversaciones con extranjeros pues, de regatas y que tengas que decir que de dónde eres, y cuando dices que eres de Coruña, pues muchísimas veces me ha pasado que se acuerdan del deport, que se acuerdan de aquellos partidos de Champions y dices, joder, ¿cómo se puede estar acordando este americano que no sé ni de qué ciudad de Estados Unidos es? ¿Cómo puede conocer mi ciudad? Y bueno, al final el fútbol y el deporte trascienden, ¿no? Y yo creo que no solo pues, los grandes equipos que tenemos y los grandes deportistas, que bueno, que cada vez tenemos más y que tenemos la suerte de haber viajado mucho por el mundo gracias al deporte, yo creo que también pues, los grandes eventos que se hacen aquí en la ciudad, pues también, antes le comentaba al concejal que ayer estuve en la gala del Comité Olímpico Español en Madrid, que celebra todos los años la gala para premiar a los deportistas que han tenido buenos resultados este año, y hablando con dos de disciplinas diferentes, los dos me vendían Coruña mejor que yo. O sea, me están diciendo, bueno, unos de marcha, dice, es que la carrera de marcha de los cantones, el Grand Prix de los cantones, la mejor carrera del mundo a la que todos queremos ir, porque, bueno, es el sábado por la tarde, la Coruña está llena, luego nos vamos a cenar, se come genial, luego lo disfrutamos un montón, siempre es en mayo, que hace buen tiempo, hacen buenísimas marcas porque el circuito pues era muy bueno. Luego otro chico de esgrima que yo ni conocía, lo estaba conociendo por primera vez y no sabía, la verdad es que no sabía que había nada de esgrima en Coruña yo, me dijo, no, pues antes había un campeonato allí en carnavales que a todos nos encantaba porque eran las fiestas de carnaval, y entonces, claro, pues la gente que no conoce el carnaval de Galicia pues flipaba de venir aquí en carnaval. Y yo creo que bueno, que los grandes eventos pues al final ponen a Coruña en el mundo y eso pues yo creo que es muy importante. Y retomando una conversación que también pasó mucho por aquí, voy a aprovechar yo también para pedir, ya que el concejal ya concedió un museo de inspiración. Yo creo que bueno, hoy en día, en la vida de las personas, el deporte ya afortunadamente es un hábito de mucha gente y que tenemos que seguir trabajando para que lo sea de cada vez más gente, porque está más que demostrado que el deporte es igual a salud y a vivir bien y a poder disfrutar de la vida, de un envejecimiento activo, con mayor capacidad, menos dependencia, bueno, pues todo lo que ya todos conocemos, todo lo que nos dicen, nos empiezan a decir ya los médicos por fin, que los médicos pues ya cuando tenemos alguna enfermedad o tenemos algún problema, ya la primera respuesta normalmente no es quédate en casa, bueno, depende evidentemente del problema, pero la mayoría de los problemas se solucionan con movimiento, con ejercicio, con rehabilitación y bueno, eso, que el deporte está en la vida de todas las personas, y yo creo que si va a haber una nueva Coruña con un nuevo puerto marítimo, esos nuevos terrenos no se pueden concebir sin pensar en que las personas se tienen que mover, que tiene que haber movimiento y que tiene que haber espacios para que todas las personas puedan practicar deporte y no solo los deportes que... O sea, yo no me estoy refiriendo a crear un estadio o una pista, sino a que cualquiera pueda ir
con su familia a practicar algún tipo de actividad física y que tengan un espacio pues seguro, agradable, en el que poder compartir tiempo de actividad física con tus vecinos y con tus amigos. Yo creo que eso es una cosa importante en la que podemos avanzar mucho y podemos llegar a ser incluso pues, un referente de ciudad activa, de personas sanas que practican deporte, que en eso creo que tenemos bastante que mejorar, a pesar de que los hábitos de las personas cada vez son mejores. Creo que si nos comparamos con ciudades pues, que tienen otros hábitos, como pueden ser en Norte de Europa, o bueno, seguro que todos habréis escuchado, ¿no? Pues yo creo que tenemos mucho por hacer ahí. Pois está moi ben. Que típico pedir, non? Hai que Claro, pedir. yo aprovecho. Para pedir, é verdad. Está moi ben. Non sei se algo máis, se Moisés, queres que pedir algo tamén ao Pedir Concello. algo tamén. Sí. Nos temos unha relación moi fluida co Concello e falamos moito co Concello e coa Diputación. Esas cousas xa están faladas, xa veñen faladas da casa. Está moi ben. Nos aproveitamos estas galas para facelo porque vémonos menos. Hai que pedir. Tamén hai que ofrecer. Mira, eu vou ofrecer, que che parece? Veña. En vez de pedir, vou ofrecer. Ofrece. Porque como estou traendo a figuras internacionais da poesía cada mes dende hai 17 anos, pois isto non estaba preparado, sí ou non? Non, Non eu sabe. non o teño escrito aquí, eu estaba Claro, buscando, pero isto non non estaba o teño preparado. escrito. Isto é unha primicia en exclusiva, Daniel? Eu vou ofrecer, vamos a traer a Poetas de Inversos a un premio Nobel o mes que ven. Así, o mes que ven un premio Nobel a Poetas de Inversos, É tranquilamente. maravilloso, non solo pedir, hai que poñer Hai que algo ofrecer tamén, a cidade, traendo aí valores do mellor a nivel tamén cultural. Bueno, fantástico, moitísimas grazas. Creo que chegamos ao final, Touri. Non sei se temos a Alfonso para saudalo. Intentamos saudalo de verdade. A ver Estáme se podemos dicindo que sí, escoitalo, sí. porque Vamos estaría a ben, intentar saudalo, Sofía. Bueno, despedimos vos se queredes, porque é máis cómodo velo desde ali. Non marchedes Sofía, moi- Moisés, moi- moitas grazas. non marchedes moi lonxe. Non marchedes lonxe. Que vos necesitamos Porque para despois, rematar. Sí, claro, sí. despois faremos unha foto de familia ou algo, digo. Alfonso, a ver se está por aí. A ver se encontramos. Alfonso Gómez. Agora sí, Alfonso, escoitasnos. E escoitamos. Sí, eu sempre vos oín, e vos... Nos agora escoitamos perfectamente. Agora sí te oímos. Bueno, dá gusto. Pois queríamos saber, Alfonso, como influe ao teu xuizo a túa condición de galego na diáspora en concreto, pois a hora de exercer como de alcalde dunha cidade máis tan global como a de Xenebra. Home, Xenebra, como dis, é unha cidade global, é unha cidade multicultural na cal hai máis de 190 diferentes nacionalidades e na cal hai máis de 165 linguas diferentes que se falan. A mitad da población non ten o pasaporte suizo, o sea que eso indica a multiculturalidade da nosa cidade. Con que leva eso, pois son políticas de integración importantes e tamén unha cidade de grandes organizacións internacionales, eso está claro e moi importante. Me oides? Sí, escoitámoslo perfectamente. Dende esa experiencia internacional da que fala, dese lugar tan multicultural, un consello, que potencial ve hoxe na Coruña para reforzar a súa presenza e a súa voz cara ao exterior? Que consello nos pode dar aquí aos coruñeses e ás coruñesas? Non creo que teña moitos consellos que dar, porque creo que a Coruña se desenvolve ben, ten unha política municipal como acabo de oír durante o programa, non solamente interesante, pero además moi activa. Eu creo que o punto máis importante hoxe para as cidades a través do mundo é saber que son o punto crucial, digamos, da multiculturalidade, como dixen antes, da integración, da democracia local. Vivimos tempos difíciles de reacción contra os estranxeiros e iso é unha riqueza dentro dos países. Entón, non é un consello, sino un acto positivo que vexo da Coruña. A mí me gustaba moito o lema da Coruña nos anos 70, que dicía a Coruña é cidade en que nade é forasteiro. Iso é unha dinámica moi positiva
unha boa utilización dos recursos, son as cidades onde se ve a cohesión económica, social e territorial, e as cidades desenvolven un papel moi importante. E por iso que, ademais, as cidades hoxe están unidas en diferentes entidades internacionales como a Unión das Cidades e Gobernos Locales, que ten a súa sede en Barcelona, porque esos foros son centros de dinamismo económico, pero tamén de reforza cultural, con aportes de estranxeiros importantes, porque respetando a cultura local, porque iso é o que fortalece as cidades. A riqueza de Suiza, que ven desde o século XVI e mesmo da Edad Media, é porque foi unha cidade que recolliu os protestantes, os huguenots franceses, que fixa a súa riqueza. E hoxe, a que fai a riqueza tamén de Xinebra foron os diferentes aportes dos traballadores estranxeiros, no que nos corresponde os traballadores españoles e galegos a partir dos anos 60. Foi unha riqueza tanto para Galiza, eso está claro, esa migración, gracias aos emigrantes, pois o país pudo sobrevivir, se me podo expresar así, a unha crisis daquel tempo, pero tamén estes países conoceron un crecemento gracias ao aporte desa man deses traballadores e, sobre todo, os aportes culturales que eles trouxeron aquí. Por alusións, alcalde, por alusións á súa persoa, pensa que Galicia está a saber aproveitar ese talento da súa diáspora como activo estratégico? Creo que non abondo. Non creo que as competencias, as experiencias internacionales son moi importantes. Deberíase favorecer máis o retorno, a innovación e a creatividade que ten hoxe os emigrantes, os fillos de emigrantes e os netos de emigrantes. Hoxe non só non temos aquí en Xinebra un alcalde galego, senón a presidenta do Parlamento de Xinebra tamén é de orixe galego. A cantidad de empresarios galegos que hai aquí é importante, teñen unha experiencia, un dinamismo importante. Entonces, esas conexións internacionales deberíanse favorecer, deberíanse aproveitar aínda máis, creo eu, do que se fai hoxe. Fantástico, pois queda esa petición no aire. Moitísimas grazas por estar con nós, alcalde. Despedímonos. Moitas grazas, Juan Alfonso. Moitas grazas. Perdeu os fallos técnicos. Que gusto dá escoitar falar en galego o alcalde de Xenebra, non? Pois sí, a verdade que sí. É unha maravilla. A verdade que dá moito gusto. Bueno, pois chegamos, cara, ao final. Chegamos ao final. Creo que o que deberíamos pedir é que se podes acompañarnos os que estuvestes aquí antes Arturo, para José Manuel pechar Laje, esta cuarta edición de A Coruña Global. Sofía, aquí, Moisés. Que quede esta foto para... Faremos unha foto, non? Home, por lo menos. Para a historia, non? Un móvil, a ver, quen ten un móvil para unha foto? Un selfie, ainda que sexa, non sei. E dende aquí tamén vamos a aproveitarnos a darvos un aplauso a vos por vir. Moitas grazas a todos e a todas. Moitas grazas a todos e moi boas noites. Listo? Esperamos vos na cuarta edición de Galicia Global. Xa na quinta. A cuarta acaba de rematar, esperamos vos doxo nun ano na quinta edición. Moitas gracias a todas, a todos.